Do equipo principal en Salamanca, porque aí hai moitos debates abertos. Logo chegaba o partido. Algúns xareiros do Compostela falaban ao longo da semana que as sensacións do encontro de ida era que o equipo este do Salmantino era máis perigoso do que indicaba ese 1-1 que ia ser moi complicado pasar este eliminatorio. Só hai que ver os resultados. É un equipo moi forte, moi duro, moi forte físicamente, con xogadores case todos que estiveron en segunda división B ou incluso máis arriba, moitos xogadores mexicanos. A mí o que se me fai raro é que este equipo fora cuarto clasificado no seu grupo. Bueno, estamos vendo unha primeira parte que foi de tome e daca, realmente foi moi aberta. O Compostela saiu a ser protagonista, o Salmantino tamén tiña que marcar un gol e tivo ocasións como esta de Ortiz. E, bueno, o Compos aí probou no Alesares con ese disparo dende fora da área. E o momento chave, este é o xovencísimo adestrador do Salmantino, o momento chave son os minutos 26 e 27, porque nun minuto pasan estas dúas cousas. Primeiro, o Compos ten a gran ocasión de facer o 1-0. Aí recibe Rubén, vese con confianza para probar ese disparo que vai o traveseiro. Puido cambiar todo. É máis co que pasou a continuación. E un minuto máis tarde, na acción do contragolpe, vai a marcar o Salmantino o 0-1. Esa xogada que comeza na banda esquerda, este é o lateral Coque, fai ese gran caneo, mete o centro, hai un toque de cabeza e por aí aparece Garban para marcar o 0-1, que xa sería definitivo. A partir desde aquí o partido foi totalmente distinto. Fíxose, ademais coincidiu ese 0-1 co parón que se adoita, bueno, neste tipo de partidos con calor extrema, para a hidratación, adoitase facer un parón máis ou menos a altura dese minuto, 23, 25, 27, fíxose no 27, eu creo que lle serviu o Salmantino pois para trocar a maneira de xogar. Aquí pediuse penalti. En a segunda parte, Iago Iglesias buscou cambiar cousas, modificar o equipo. Houve un primeiro aviso do Salmantino, con ese remate que tapou Lucas, pero a seguir chegaron os mellores minutos da Sociedade Deportiva Compostela, que tivo o gol. Creo que ata o minuto 25, ata o segundo parón, para hidratarse, o Compos xogou uns grandes minutos. Hai que lembrar que un gol bastaba para ir a esa prórroga. Para ir a prórroga. A prórroga que en calquera caso sería durísima, pero... Ué, que había moita humidade, unha temperatura moi alta, estábamos por riba dos 30 grados, a porcentaxe de humidade moi elevada, e aí estamos vendo esa oportunidade de Uña, a anterior, que estivo nas botas de Rubén Martínez. Bueno, o Compos non aproveitou eses momentos, e despois, emborcado o ataque, si é certo que o Salmantino tivo a contra ocasións para finiquitar a eliminatoria. Sobre todo ese disparo de David Izazola. Compostela tampouco, en eses últimos minutos, era moi complicado. Sí. Non conseguiu manter a cabeza fría. Eu creo que tivo o seu momento ata o minuto 27. Aí chegaba, sobre todo pola dereita, con Saro, con Tomás Abelleira, e ao final aconteceu isto, que se che vai das mans o traballo que fixeches durante 10 meses. Ese é un sentimento moi duro. Unha sensación...